Hoxe vamos a falar dun tema moi interesante, un dos temas quizáis máis coñecidos e non da nosa historia, que é as revoltas irmandiñas, e para iso vamos a ter a unha persoa que posiblemente sexa a maior coñecedora deste período, destes sucesos, como é Carlos Barros Guimeráns. A Carlos, que lle vou dar paso agora, foi profesor e historiador de Historia Medieval de Galiza e Historiografía na Universidade de Compostela, director fundador da Rede Académica Internacional Historia Debate e autor de numerosas obras políticas e históricas, entre as que están relacionadas un tema como que vamos a tratar hoxe, non? Entón, voulle dar xa paso a Carlos e vamos a comezar a falar deste tema. Moi boas. Boas noites, Brais. Aquí estamos, para o que faga falta. Borsa, perdón, sí. Nada, estaba comentándoles un pouquiño, pois este proxecto xa se tiña comentado, non, que comezamos no mes de xullo. Esta é a terceira conversa, pero vamos a ter 9, non? E que intentamos tocar, pois, distintos períodos, distintos sucesos da historia relacionada co Reino de Galiza. Nada, o que te quería preguntar é a tua primeira vez en Twitch, porque eu sei que és moi activo tamén en redes, en iVoox e todo iso, entón quería saber si en Twitch é a tua primeira vez. Perdón, que si é a primeira vez? Que estás aquí en Twitch. É a primeira vez que utilizo Twitch, sí, esta plataforma. Gracias a vos vamos ter esta experiencia. Mira, eu antes de meternos máis no tema, máis polo profundo, non? Quería preguntarche primeiramente como comezou o teu interese pola historia, en concreto por uns sucesos como foron as revoltas irmandiñas. Bueno, dende o punto de vista académico, profesional, eu son de vocación tardía como historiador, hasta despois da transición non empecé a estudiar historia, porque originariamente eu fixera perito industrial en Vigo, logo fun a Madrid a Escola Técnica Superior de Inxeñeiros Industriais, a partir de aí iniciei unha actividade política contra a dictadura e despois da transición decía, pois planteíme facer unha segunda carreira, non? máis adaptadas ao que era eu nese intre, non? E pasada toda unha experiencia moi intensa, diríamos, de historia inmediata. E escollín historia, supoño que primeiro por influencia do marxismo, que é unha filosofía materialista da historia, non? Pero tamén porque regresando a Galicia, pois como pasa tantas veces, pois a miña conciencia da identidade galega pois se reafirmou e se activou enormemente. Entón quería facer algo que fora de historia social, particularmente das mentalidades, porque nese intre estaba moi influído pola Escola de Anales, a través da miña relación coa revista en París. Entón, quería facer algo de historia social, de historia das mentalidades e relacionado con Galicia. E non había outro tema para min de maior interés para investigar que a revolta dos irmandiños en 1486. Publiquei a miña tese de licenciatura, o libro se chamou Mentalidade Justiciera dos Irmandiños, e en 1986 a tese de doutoramento. Ese é un pouco o motivo que me levou a estudiar e a investigar o levantamento irmandiño. E por que este levantamentos irmandiños? Por que decidiches por este período? Era no seu momento algo que pois que non era moi coñecido, que non había xente investigando sobre o tema? Por que te decidiches por el?
Bueno, eu creo que como investigación non había moita, salvo algúns traballos de un profesor meu, Ángel Rodríguez González, que logo publicou o preito Tavera Fonseca, pero sin estudiar o propio preito, non, que foi o que fixen eu, sobre todo na miña tese de doutoramento. Entón é un tema que interesaba na sociedade moito, tamén por razóns de tipo político, pero, sin embargo, que estaba moi pouco investigado, non? Sobre todo investigado como calquer outro tema, é dicir, en base a documentación, en fin. E ese valeiro foi o que me convenceu, xunto co interés que ten para a historia de Galicia a revolta irmandiña, para adicar as miñas primeiras investigacións, non? Digamos, o éxito que tuvo Mentalidade Xusticeira dos irmandiños animoume a seguir e facer a tese de doutoramento, decía antes, sobre a tradición oral favorable e contraria xenerada polos irmandiños. E finalmente un tema que, como pasa moitas veces co tema da tese doctoral, que non se abandona nunca, non? Porque pasaron xa, pois eso, canto, máis de 30 anos, e aquí estamos. Primeiro porque seguín buscando documentos, seguín escribindo, investigando, pero tamén porque hai unha demanda social e unha demanda cultural, e nada gusta máis a un historiador que as súas obras teñan unha utilidade social, e cando responden a, pois eso, a un interés social, a un interés político, a un interés cultural, pois un se anima máis a seguir investigando sobre o tema. E ao longo destes anos, ti pensas que na actualidade, nos últimos anos, o interese, o coñecemento, a necesidade de divulgar períodos como este foi en aumento, ou pola contra había, digamos, maior interese naquela altura? Mira, eu creo que na USC, na Universidade de Santiago de Compostela, a maior parte dos historiadores que investigamos, que damos clase, damos clase de todas as materias, claro, pero investigamos a maioría de nós sobre a historia de Galicia. Eso é moi importante porque, ademais, a Universidade aportou unha renovación dos estudios historiográficos nos anos 60 e 70, en liña co que estaba pasando no resto de Europa. Xa non se estudiaba soamente a historia política, sino tamén a historia económica, a historia social, a historia das mentalidades. E hoxe en día, a pesar da crise laboral que hai, non, os nosos doutores pois non atopan con facilidade un posto nunha universidade, nun centro de investigación, pero pese a todo isto, é moi satisfactorio ver que hai xente nova que sigue investigando sobre Galicia, formada na USC, sobre a historia medieval de Galicia. Logo, o tema da divulgación, pois é unha asignatura pendiente da academia, da universidade, moi mellorable, hasta que punto se divulgan os resultados das nosas investigacións, ata que punto investigamos sobre aqueles temas que interesan na sociedade. Pois claro, nese sentido queda moito por facer. Eu fixen o que puiden, fago o que poido, porque creo que é moi importante establecer esa íntima relación entre academia e sociedade, e neste caso nun tema de tanto interés público como a revolta irmandiña. Por lo tanto, cuido, cando ata o día de hoxe os temas que investigo, generalmente en historia medieval, cuido que respondan non solamente a un interés académico, sino tamén a un interés público. É dicir, eso é moi importante e ten que ver co que penso ou co que pensamos en historia de debate debe ser a función social do historiador. E, por outro lado, utilizo, dende hai cando menos 2 décadas, as novas tecnoloxías para divulgar os traballos académicos.
dende hai 22 anos existe unha páxina web personal miña con máis de 100 artigos, o grupo máis grande desos artigos tan dedicados á historia medieval de Galicia e teñen 1,5 millón de visitas estos artigos, ¿no? O sea, unha difusión que vai moi por riba da que se pode conseguir polas vías académicas normales, que eu frecuento tamén, non? Fago as dúas cousas. E ademais penso que en Historia de Debate o facemos así moitos, non? É dicir, traballamos para dentro e para fora, e non renunciamos nin a academia nin a que as nosas investigacións teñan unha proxección social. E o meu caso, o caso da miña web personal, é un exemplo de que é factible, non? É certo que agora apareceron outras plataformas para publicar, academia.edu, algunha outra, pero en ninguna delas se pode conseguir esa difusión de meus traballos de investigación, concretamente sobre a revolta irmandiña, se non faz unha web de acceso público en general, porque temos ese gusto, pero tamén que é un defecto na universidade da endogamia, non? De escribir para que non lean outros colegas. Eu creo que hai que facelo así, porque así como se forman os consensos historiográficos, pero se pode facer eso e ao mesmo tempo divulgar utilizando as novas tecnoloxías os resultados das nosas investigacións. Entrando en materia para unha persoa que non coñece este período, como lle explicarías que son as revoltas irmandiñas e os propios irmandiños? Bueno, o primeiro que hai que aclarar é o nome de irmandiño. Realmente é un invento da época de irmandades da fala, un invento feliz, creo eu, porque é unha especie de traducción ao galego do término que se empregaba en castelán, que é hermandinos, para falar dos membros da hermandad. Entón, alguén bautizou eso como irmandiño. Bueno, é un diminutivo afectivo, ao mellor igual que se fai con un nome propio, non? Se dice Pepe, Pepiño. Pois irmandade e irmandiños. O máis correcto seguramente sería decir irmanciños, pero queda sentou moi ben esa invención, porque en definitiva a lengua é unha invención continua, en este caso culta, etcétera, porque de esa maneira permitiu ao público culto pois interesarse por un episodio tan importante desta historia, da nosa historia, como é a revolta irmandiña. Eles como se chamaban a sí mismo. O que aparece na documentación dese momento, a documentación da Irmandade, é o término irmáns. Tamén en outras hermandades que funcionaron, en fin, fora de Galicia, na Coroa de Castela e Aragón. O sea que era bastante usual falar de irmáns. Aínda que no preto da Vera Fonseca se refiren a sí mismos como e a Irmandade e a revolta irmandiña como o levantamento da xente común da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Bueno, quedou irmandiños, eu utilizo constantemente porque vai na liña do que decía antes, é dicir, é un punto de encontro entre un público interesado pola nosa historia e a investigación académica que, neste caso, como en outros, utiliza términos e nocións do presente para tratar de comprender o pasado, non? E as revoltas irmandiñas pensas que poden ser considerados como un dos levantamentos máis importantes da Europa da época? Máis importantes de Europa? Bueno, olles, na pregunta anterior... Naquela altura, polo menos. Sí, agora che vou contestar, pero antes decir que non respondín
totalmente a pregunta anterior e é importante, porque me preguntaba sobre os irmandiños, pero sobre as revoltas. Están falando das revoltas. Hai que decir que hubo non dúas revoltas, como se hubo realmente 3 revoltas irmandiñas importantes no século XV. Unha é a revolta dos vasalos da Casa de Andrade en 1431, que arrastrou a vasalos do Bispado de Lugo e do Bispado de Mondoñedo. A segunda, que é moi descoñecida, pero da que falan bastante as testemunhas do príncipe de Era Fonseca, chaman a revolta dos portos. Se refiren ás Rías Baixas, aos portos, sobre todo naquel intre de Pontevedra e Arousa. E aparece moito no preto de Era Fonseca porque decían eles que é a primeira revolta que derrubou fortalezas. Bueno, tamén caeu algún castelo en 1431, pero de todas maneiras na revolta das Rías Baixas parece ser que o obxectivo principal, como pasaría 30 anos despois en toda Galicia, era as fortalezas. E logo, por último, a terceira, que é a gran revolta irmandiña, do ano 1467 hasta 1469, que ten lugar no ámbito de toda Galicia, porque as anteriores estaban máis territorialmente limitada, e porque a revolta de 1467 construe un poder propio, a Xunta Xeral do Reino de Galicia, derrocan prácticamente todas as fortalezas do reino e nese contexto deixan de pagar, os señores os vasalos abandonan os seus señores e deixan de pagar as rentas jurisdiccionales, as rentas señoriales. Entón, claro, os dous ensaios anteriores, un no norte, outro no sur de Galicia, valeron de moito para entender como se puido, de xeito tan exitoso, organizar esa revolta que durou 2 anos no poder, 1469. Logo, sigo coa pregunta última que me facías. Eu teño moi claro que a revolta dos irmandiños de Galicia é a revolta social máis importante en Europa no século XV. E a súa importancia é polo que veño de decir, ¿no? Porque supón unha toma de poder e se toman unhas medidas enormemente radicais que nos permiten falar pois do fin do feudalismo medieval en Galicia, ¿no? E logo tamén é moi importante porque estamos na transición da Idade Media á Idade Moderna, do século XV ao século XVI. E no século XVI xa non hai señores malfeitores e as fortalezas asumen as que existen máis ben unha función residencial e todo eso. O que pasa é que en ningún outro sitio se deu ese cambio así tan claramente a partir de unha acción popular e dunha acción revolucionaria como no caso de Galicia. E podemos, argumentar ese carácter único da Revolución Galega de 1467 comparándoa, por exemplo, cos países de Remensa en Cataluña ou en Europa coa revolta, a Revolución Husita en Bohemia, actualmente a rexión histórica principal da República Checa. Por exemplo, os países de Remensa son máis ou menos da mesma época, ¿no? Sin embargo, estaban centrados en acabar cos malos usos en Cataluña e o logran coa súa movilización
consiguen que no Pacto de Guadalupe en 1476, presidido por Fernando o Católico, pois supoñan a abolición dos malos usos, entre eles o dereito de pernada, o dereito ao maltrato, etc. Unha suavización das rentas señoriais moi grande, aprobada, en fin, non lles quedou máis remedio polos propios señores, etc. Pero non supuso ningún poder novo, nin por exemplo, un asalto general ás fortalezas que en Cataluña seguiron en pé, algunhas delas ata o día de hoxe. E no caso dos husitas de Bohemia, pois ali sí que hubo tamén unha toma do poder. Nun momento dado, un rei de Bohemia pois non só defende, el mismo practica a herexía de Hus, non? Tamén se considerou husita, e foi realmente moi profundo o cambio que supuso a Revolución Husita, tamén entre os anos 60, da historia do que hoxe Checoslovaquia. Pero foi o resultado dunha herexía religiosa, dunha herexía. É dicir, sin embargo, a Revolución Irmandiña foi principalmente civil, aínda que ten unha dimensión milenarista providencialista. Non lle chamaban gratuitamente Santa Irmandad, ao contrario, eso depois hai un debate posterior, porque os contrarios decían, a Irmandade decían que non fora certo, que fora santa, traída por Deus, etc. E os partidarios, que eran a maioría, decían que sí, pero era moi importante esa dimensión religiosa. Pero ante todo é un movimento civil, etc., que incide e ten como consecuencia un cambio moi profundo de tipo social, económico e eu diría político sobre todo nos 2 anos en que durou a Irmandade, porque prácticamente actúa a Xunta Xeral do Reino de Galicia naquel momento como un poder soberano, non? Bueno, estás tocando cuestións que logo vamos a profundizar un poquinho máis, pero unha pregunta que te quería facer, e é algo que se pregunta moita xente, é que sucedía no Reino de Galicia para que chegara a suceder unhas revoltas estas características, ou seja, digamos que foi o que prendeu a chama para que sucedese isto? Vamos a ver, Galicia forma parte da historia da Coroa de Castela, de Portugal, de Europa, vive pois, os diferentes momentos e procesos históricos. Un deles, que no que hai que enmarcar a revolta irmandiña, a crise do feudalismo, e a crisis do réxime feudal a mediados do século XIV provoca unha disminución dos ingresos señoriais, e iso leva a que os señores, para manter o seu nivel de ingreso e o seu estatus social, incrementan as rendas que cobran aos diferentes tributos e servicios que lle exixen aos seus vasalos. E iso crea, pois, en general, en toda Europa, un incremento da conflictividade social grande, non? Entón, ese é o primeiro problema. É dicir, o problema é que ese incremento de renda se fai dun xeito que os campesiños se sinten agraviados, non? Porque consideran que non din na documentación que non era uso e costume pagar esos servicios ou eses tributos, que eran uns tributos que se inventaba os propios señores para incrementar os seus ingresos. E iso é un motivo de tensión social e hai un incremento grande da conflictividade social. Pero o que realmente prende a chama, como tú dis, non é o incremento das rentas
ás veces de males modos, non? Senón que é algo que caracteriza as consecuencias da crise do feudalismo en Galicia de unha maneira clara, que son esta actividade delincuente por parte dos señores para incrementar os seus ingresos. Simplemente, chegado un momento, xa non tratan de justificar ese tributo porque, que si era ou non era uso e costume, senón simplemente caen no roubo. Primeiro lugar, no roubo entre eles, a anarquía nobiliar enormes no século XV, a guerra feudal é cuestión diaria e era unha guerra por terras e por vasallos. Pero tamén logo había, pois, non solamente incremento de renda cara aos vasalos, das rendas que tiñan que pagar, sino tamén, simplemente, como decían eles, males e agravios, de maneira por parte dos señores como vía, digamos, ilegal para obtener ingresos e manter o seu nivel de vida, non? De feito, as testemunhas do Prieto de Vera Fonseca chaman aos cabaleiros os malfeitores do reino, non? Nese contexto, no ámbito político, en toda a coroa de Castela e Aragón ten lugar entre o ano 1366 e 1369 que se chama a Guerra Trastámara, unha guerra civil pola coroa de Castela entre Pedro I de Portugal, que estaba apoiado por Galicia, e Enrique II Trastámara de Castela, que foi o que ganou a guerra civil. E a partir de 1369 se crea o que se chama a nova nobreza trastamarista, moito máis agresiva que a anterior, e que se atopa, no caso de Galicia, esta nova nobreza que a xemonía na pirámide señorial en Galicia era da Igrexa, é dicir, que eran os señores eclesiásticos os que realmente constituían o sistema feudal, ordenaban o sistema feudal en Galicia. De feito, a terra de Santiago, é dicir, o arzobispado de Santiago de Compostela, era o maior señorío feudal de Galicia. Entonces, para conquistar unha posición de poder dentro do mundo señorial en Galicia, a nova nobreza se converte en especialmente violenta e acaba generando unha enorme comunidade de agravios dirixida contra esa oligarquía feudal de unhas cuantas familias que dominaban o escenario señorial pola forza a través de un sistema de fortalezas. Entonces, que pasa? Que o que desencadena as revoltas anteriores, sobre todo a gran revolta irmandiña, non é directamente o incremento das rendas señoriais como consecuencia da crise do feudalismo, senón o factor detonante é o sentimento de agravio creado polos roubos e outros males e danos que facían os señores sobre os vasalos, sean mercadores, sean campesiños, sean pescadores, sean clérigos, sean pequenos fidalgos, etc. Unha enorme comunidade de agraviados que nun momento dado, como esa gota que fai rebosar o vaso, pois estalan e ese estalido se estende por toda Galicia, derrocando canta fortaleza atopa. Bueno, unha pregunta, claro, porque nós no contexto actual nos vemos o que é o derrubamento de castelos, claro, coa lógica actual, pois, pénsase moito na conservación do patrimonio e todo iso, non? Pero na altura, lóxicamente,
a percepción era totalmente diferente ao ser os centros de poder, digamos. Entón, cal foi o motivo? Porque é algo que chama moita atención para botar abaixo tantas fortalezas. O sea, unha maior parte das que había no Reino de Galiza foron botadas abaixo. Por que? Ademais, por que se botaron abaixo completamente? Bueno, se infire de todo o que veño dicindo, non? Es todo patrimonio cultural. Eu o comentei algunha vez con retranca, pero o problema non solamente do historiador, sino do interesado pola historia hoxe en día é ter empatía co que pensaban e facían neste caso nosos antergos, non? Unhas xeneracións que non son tantas anteriores a un momento actual en Galicia. Bueno, a refeudalización que provocou a crise do feudalismo, que en Cataluña pois fixo retroceder a época servil, en Galicia convertiu as fortalezas en niños de malfeitores. Ese é un término utilizado constantemente polas testemunhas do preito Tavera Fonseca. Eu estudiei en mentalidade justicieira dos irmandiños hasta que punto eran certo todos eses delitos cometidos polos señores e os seus soldados e os seus lugartenentes, etc. Hasta que punto era certo, porque atopabas que a justificación principal do estalido da insurrección contra as fortalezas pois eran os males e agravios que recibían por parte dos señores e das súas fortalezas. E, efectivamente, demostrei e se pode verificar de que hai cinco tipos de delitos que eran enormemente frecuentes, de maneira que era unha frase tamén moi repetida polas testemunhas do preto Tavera Fonseca, decía que non se podía viaxar dunha cidade a outra sin que te atracaran, non? Entón, esos delitos que se incrementaron dentro dese contexto de crisis feudal, pois eran roubos, homicidios, forzamento de mulleres, secuestros. Os secuestros eran unha fonte rápida de ingresos, afectaba sobre todo a clase media urbana e rural, e interviña personalmente o propio señor. E o secuestro levaba a tortura, non? Sorprendeume atopar que se repiten nas declaracións verbais do preto de la Fonseca isto de que facían cando secuestraban un rescate, chamaban, a unha persoa que tiña pois terras, algúns medios, etc. Se non quería cedelos ao señor, pois colgábano dunha corda e facíanos entrar e baixar, metelo e sacalo da agua. Vamos, é a tortura da bañeira que se chama, que de unha maneira legal incluso os norteamericanos a usaron na súa guerra chamada contra o terrorismo. Por lo tanto, era unha situación asfixiante, é dicir, non se podía vivir. Nos arredores de Betanzos, un campesiño decía que para ir a traballar ao campo había que levar armas e non ir só. É dicir, que había todo un ambiente de unha enorme inseguridade. Por eso que coa xustiza as outras dúas reivindicacións primeiras dos irmandiños son, ademais da xustiza, son a paz e a seguridade. A paz e a seguridade, porque o drama que se produce na segunda mitade do século XV en Galicia é que, según o sistema dos tres ordes, é dicir, aos clérigos lle tocaba pregar por todos nós, aos señores defendernos e aos campesiños pois traballar e soster aos dous grupos dirixentes, clérigos e cabaleiros. E cando o cabaleiro se convirte en malfeitor, pois
os campesiños se arman e arrastran a maioría da sociedade nun exercicio de autodefensa que nun momento dado pois pasa a ofensiva concentrando todo o seu esforzo no derrubamento das fortalezas, porque ademais de niños de malfeitores sabían perfectamente que era a base do poder señorial que nesta fase final de grande deterioro e de pérdida de consenso querían destruir e o conseguiron. Unha pregunta que che quería facer e que ademais xa non sei se houve algunha persoa estes días, non? É a respecto das persoas que facían parte destas revoltas. Porque por unha parte falase delas como revoltas populares, tamén hai quen di que non eran revoltas populares porque moitos dos seus dirixentes eran fidalgos. Entón, que nos podes contar sobre isto? Bueno, que é unha revolta onde participa a maioría da sociedade e ten certa complexidade, entón require decir algo máis cunha frase para falar dos protagonismos na revolta irmandiña. Primeiro foi unha revolta popular, sin dúbida, porque os campesiños, artesáns e pescadores eran maioría nos exércitos que se formaron para combatir aos señores e derribar as fortalezas. Tamén teño os nomes e a profesión de máis de un centenar de dirixentes irmandiños. Desde o punto de vista organizativo, había, pois, en cada parroquia se pode decir que había un alcalde irmandiño. Bueno, non, en bastantes sitios se agrupaban dúas ou tres parroquias ou era un alcalde comarcal. Ben, pois todos ese que temos, esa lista que temos, a maioría son populares, son populares tamén. E o máis importante para explicar o carácter popular da revolta irmandiña é que esa participación das clases subalternas, como decía Gramsci, é decisiva no momento do asalto ás fortalezas. Cando en marzo dos 67 se reúne a Xunta de Melide, decide facerse co control de todas as fortalezas do reino para que dende ali non se fixeran malfeitorías. Pero inmediatamente despois, é dicir, ao mes seguinte, a finais de abril, temos a primeiro dato dunha fortaleza derrocada pola xente común, que é en Ourense, pero ao mesmo tempo, ou antes, foi o derrocamento da Rochaforte despois do asalto, hubo unha feroz resistencia, entón había un exército de 10.000 de xente de Santiago e dos arredores que, evidentemente, sin seguir consigna ninguna, unha vez que conseguiron tomar a fortaleza, a derribaron. Entonces, eso se produce en toda Galicia. Na primavera do ano 67, un movimento bastante espontáneo de carácter popular. De feito, que os dirixentes urbanos da Irmandade evidentemente se adaptan a ese movimento e, por exemplo, en Santiago o dirixente irmandiño máis coñecido, un mercador, Díaz de como Xoán Díaz, vai dúas veces a La Barrera, que está na Estrada, unha fortaleza que era da Igrexa de Santiago. Son Domínguez de Liñares, van unha primeira vez a tomar control, a poñer un alcalde que responda ante a Santa Marná, e vai unha segunda vez a derrubala, porque se generaliza. E a Xunta de Galicia acepta ese fenómeno espontáneo. Pois moi ben eso. Creo que fixo entrar na historia aos irmandiños de Galicia. O derrocamento das fortalezas foi, ante todo, unha acción popular a que se adaptaron os outros sectores. Pero o que non solamente, a diferencia de outras revoltas anteriores,
en Europa e tamén en Galicia, non solamente participaron campesiños e artesáns, sino que hubo, digamos, para falar con unha terminoloxía actual, unha política de alianzas. Existía xente descontenta en todos os estratos sociais con esa oligarquía feudal, cos señores da fortaleza. Entonces, hubo alianzas e cada grupo ou clase social xogou un papel distinto. Por exemplo, a burguesía, un papel político evidente, porque foron os concellos urbanos quenes pediron a Enrique IV que estendera a formación de irmandades a Galicia. Entón, no primeiro momento teñen un protagonismo, logo son desbordados pola acción popular cando empeza o asalto ás fortalezas, pero se adaptan a ese cambio, pero siguen xogando, pois claro, a mí me gusta decir que sabían o nome do rei que había en Castela, non había dous, que había unha guerra civil, pero do rei lexítimo que se apoiaba, que as irmandades de Galicia apoiaban, que era Enrique IV, pero a maioría non sabía nin o nome. Por lo tanto, sempre se deu esa distancia de élite e o pobo, diríamos, pero a burguesía xoga aí un papel. Logo, os letrados e os clérigos, cada un dun xeito diferente, xogan un papel no plano ideolóxico, non? E relixioso. E logo, os cabidos catedralicios xogan un papel de apoio, sin excepción, nas 5 diócesis, nas 4 diócesis e na arquidiócesis de Santiago, e un pouco aparece como distintivo o apoio económico, non? Porque inda que había un tributo que había que pagar a Irmandade, era pouca cousa. É dicir, eu penso que inda que solamente temos un ou dous datos de esa aportación económica dos cabidos a Santa Irmandad, debeu ser general entre os diferentes cabidos. E por último están os fidalgos. É dicir, a revolta irmandiña é tamén unha revolta dos pequenos e medianos contra os grandes. Entonces, os fidalgos que son cabaleiros e teñen a guerra por profesión, eran chamados pola Irmandad para xogar un papel como capitáns, non? Como capitáns de Irmandade. Pero logo, cando se facía unha xunta, pois casi nin aparecen nomeados. Non digo que non estuveran ali. Eran, polo tanto, tiñan unha función militar subordinada ao poder civil. E o poder civil estaba nos alcaldes da Santa Irmandad, había alcaldes, en fin, de un municipio, de unha comarca, pero había alcaldes diocesanos que se xuntaban na Xunta de Galicia e tomaban decisións continuas para administrar xustiza e outros temas. Por desgracia, como comprenderedes, non quedaron actas desas xuntanzas, pero supoñemos que eran bastante detalladas. E o papel dos nobres era que apoiaban a Irmandad, eran, sobre todo, a pequena ou en algún caso mediana nobleza, xente segundona na súa liñaxe, etcétera, que tiña moito que gañar e moi pouco que perder, non? E entonces, nese sentido, xoga un papel militar. Pero tamén aí o mundo se volve do revés coa gran revolta, porque eu atopei a un tal Bartolo de Freiría, que era un labrego do val do río Ulla, que debía ter experiencia militar. Todos teñan armas e experiencia militar porque había unha guerra feudal continua e servían antes da revolta cada un co seu señor nesas guerras. Entonces, a ese campesiño Bartolo de Freiría o nomean capitán. Os demais eran todos fidalgos, pero ao mesmo tempo os alcaldes da Irmandad, que eran o poder fundamental, tamén no asalto das fortalezas xogan un papel generalizado en toda Galicia. E os Alonso de Lanzós, Diego de Lemos,
Pedro Osorio e outros menos coñecidos, pero importante tamén, aparecen no momento das batallas e no momento dos cando fan falta, pero non xogan un papel menor no momento de, si falamos do exercicio do poder por parte da Irmandades aos diferentes niveis e, sobre todo, ao máximo nivel que é a Xunta de Galicia, non? Ou seja que podemos dicir que neste período, nestas grandes revoltas, funcionaron case como un goberno independente, podemos dicir, non? Bueno, a Xunta Xeral do Reino de Galicia teño documentada 5. Realmente non eran xuntanzas, en fin, de pouca duración, senón que eran cuasi asambleas, non? Pois gobernou Galicia durante 2 anos, da primavera do ano 1467 a primavera do ano 1469, e neses 2 anos é o único poder que existe en Galicia, porque o rei quedaba moi lonxe, e as diferentes irmandades foron superpoñéndose ás xurisdiccións señoriais por toda Galicia. Os señores, como di Rui Vázquez, un clérigo, na crónica Santa María de Iria, quedaron sin terras, desnudos como viñeron ao mundo, sin terras e sin vasalos. Entón, é o único poder que existe neses 2 anos, naturalmente en nome do rei, pero tiñan por costume e decir que obedecer pero non cumprir. Cando en 1467 Enrique IV, que os apoia, incluso apoia nun momento dado os derrocamentos, lle pide a Xunta de Betanzos, cando a Xunta Xeral se reúne en Betanzos, lle pide que non derroquen as fortalezas da Casa Sarmiento, da Casa do Sarmiento e da Casa de Zúñiga, concretamente Monterrey por un lado e as casas do que sería despois o condado de Ribadavia por outro, pois non lle fan caso. Dixen obedecer pero non cumprir. Simplemente, o sea, que toman as decisións independientemente do que pense a coroa, que siguen apoiando a opción de Enrique IV, etcétera, que como contrapartida Enrique IV, para liberarse tamén dos nobres de Galicia que lle eran contrarios, tamén autoriza un momento dado os derrocamentos. Polo tanto, realmente o Reino Irmandiña de Galicia funciona con independencia da coroa, que quedaba moi lonxe, e cando lle pide algo non lle fan caso. Nin siquiera, aunque non hai datos, tampouco participa Galicia durante 2 anos enviando tropas na defensa de Enrique IV a Castela. Simplemente practican ese autogoberno que, ao que se refire o licenciado Molina na descripción do Reino de Galicia, onde dice que se gobernaban a sí mesmos, e tamén hai unha parte das testemunhas do preto Vera Fonseca, unha minoría contraria, que lle chama a Irmandade louca, ¿no? Porque querían gobernarse a sí mismos. Proba de que aquí, neses 2 anos, o Reino de Galicia, con unha organización administrativa e sin problemas coas xurisdiccións señoriais que deixaron de existir, gobernou Galicia. Entonces, eu creo que Galicia foi independiente durante 2 anos coa revolta irmandiña, un período moito maior que o rei García, non? Que ademais, bueno, pois eso, era un rei que lle tocou en herdanza Galicia, pero hasta onde coñecemos non creou ningunha estrutura de poder. Os irmandiños sí
Polo tanto, sorpréndeme que non se reivindique falando do reino medieval de Galicia o seu momento máis importante, que é a revolta irmandiña, cando o autogoberno se fixo pois na práctica soberano. Falabas el antes, eu creo, non sei se podes profundizar un pouquiño máis no papel que tivo en todo isto Enrique IV de Castela, porque eu, polo menos, é algo no que é un dos temas nos que me xera máis dúbidas, bueno, maior descoñecemento, perdón. Bueno, Enrique IV de Castela e os irmandiños se utilizaron mutuamente, diría eu. Os irmandiños aproveitaron o baleiro que deixou a existencia de dous reis en Castela para tomar o poder, diríamos, e ao mesmo tempo asaltaban as fortalezas berrando viva el rei, ¿no? Claro que o que neso facían non sabían ni siquiera quen era ese rei, ¿no? O nome de ese rei, por lo tanto era un rei imaginario, de esa lenda de un rei justiciero e todo eso. Entón aproveitaron o baleiro. Enrique IV pasou por varias fases. Primeiro, crean a Irmandade en Castela e León. Dende Galicia as cidades piden que se estenda a Galicia. Non que participe Galicia a través de Zamora, como se participaba nas xuntas en Castela e León, sino que se crea unha irmandade propia en Galicia. E durante 2 anos Enrique IV négase, e influído polo conde de Lemos, porque o conde de Lemos estaba moi inquieto, e hai documentación, porque pensaba que se formaba a irmandade en Galicia, pois esa irmandade iba a actuar contra eles, contra os señores. Entón, durante 2 anos se insistiu e non se conseguiu a extensión da irmandade a Galicia. Conforme avanza a Guerra Civil, resulta que a maior parte dos nobres galegos se pasan ao bando do príncipe Alfonso, contrario de Enrique IV, empezando polo conde de Lemos. Entonces, visto isto, Enrique IV cambia de postura e envía cartas autorizando a formación das irmandades da irmandade en Galicia, co cal tiña asegurado o apoio do reino de Galicia a el mismo, ¿no? A guerra na que estaba enfrascado coa nobreza rebelde de Castela, que levantaba a bandeira do seu irmán pequeno, o príncipe Alfonso. Por lo tanto, correspondía esa conversencia a un interés mutuo, incluso ao feito de que en sustitución desa nobreza que tamén apoiaba os rebeldes de Castela, Enrique IV pois fixera a vista gorda coa creación da Xunta Xeneral do Reino de Galicia. Despois dicen de que intenta seguir gobernando as irmandades en Galicia, telas baixo control, e pide que polo menos non derroquen as fortalezas dos seus amigos, porque lle creaba unha contradicción tremenda. A irmandade estaba con Enrique IV, pero os poucos nobres, como é Teresa de Zúñiga, Juan de Zúñiga, que apoiaban a Enrique IV, pois tamén lle derribaban as súas fortalezas. E aí non conseguiu nada. Sin embargo, un mes despois, o 6 de xullo de 1467, deixase convencer polo seu secretario Fernando de Pulgar, un cronista, e emite un documento moi importante porque dá por vos os derrocamentos feitos e pide dos alcaldes das fortalezas que estaban asediados pola Santa Hermandad que as entregaran aos irmandiños, sabendo de que eles iban a derrocalas. Este documento é moi importante, é a segunda carta de Enrique IV. A primeira era para permitir a irmandade, a segunda
era para autorizar os derrocamentos, que además se facían copias, en fin, se movían por toda Galicia. Enrique IV, a partir dese momento, non cambiou de actitud. Morreu en 1474 e antes enviou, autorizou a feria franca que pedía Betanzos, e nese documento lle agradece o papel principal que xogara Betanzos en mi nombre, é a obra que fixeron de poñer de xusticia, paz e seguridade, de impoñer xusticia, paz e seguridade en Galicia. Que recordar que o alcalde de Betanzos era o alcalde Xoán Branco máis citado polas testemunhas, foi o alcalde máis citado polas testemunhas do perito Tavera Fonseca, o máis importante, o máis popular, e aparece citado como alcalde, aparece citado como deputado, aparece citado incluso excepcionalmente como capitán general. E ademais tiña unha relación, obviamente, supoño que personal, porque de todas as peticións que houbo para que estendera a Irmandade a Galicia nas Cortes de Salamanca, pois Enrique IV permitiu que estuvera presente, Galicia non tiña voto en Cortes, que estuvera presente Xoán Branco, e eu penso que esa foi a petición definitiva, porque Betanzos era a única cidade do rei en Galicia. Había outras, pero sempre estaban controladas por algún señor. E Betanzos era a única cidade de Reguengo. Digo que non variou nunca de posición, nin se arrepentiu, e iso que na corte había quen falaba dos excesos das irmandades en Galicia ata o final. Sempre se sentiu agradecido pola obra que se fixo en Galicia, que, como xa sabemos, logo foi copiada polos enviados dos Reis Católicos, pero claro, de outro xeito, dende enriba, cando a obra dos irmandiños foi toda dende embaixo, arriba, hacia arriba, a cara arriba. Esa, bueno, entrando na parte final, nas últimas preguntas, algo que a min polo menos sí que me xera sorpresa ou curiosidade é que os irmandiños non atacaron en ningún momento bens eclesiásticos, non? Que aparte isto, bueno, é algo que xusto nos eixaban esta semana esta mesma pregunta. Entón, quería se nos podes explicar brevemente un pouco pois os motivos, non? Bueno, xa dixemos que a Igrexa era hexemónica no mundo señorial galego, non? Entón, que hubo repetidos e violentos intentos de roubar, sobre todo o arzobispo de Santiago, as súas terras e os seus vasalos. Por lo tanto, a primeira víctima da rapacidade de esta nova nobreza foi a Igrexa, e como tal forma parte do bloque irmandiño. Non tanto naturalmente os señores bispos e o arcebispo de Santiago, aínda que despois cambiou de actitud, pero esa é outra historia, senón sobre todo os cabidos. Durante os 2 anos da revolta irmandiña, quen administran a diócesis son os cabidos, porque os bispos ou foron expulsados de Galicia como o arzobispo Fonseca, ou vivían fora, ou xogaban un papel menor nas súas diócesis. Que mandaban na Igrexa galega eran os cabidos catedralicios e formaban parte do bloque irmandiño. Durante os 2 anos do poder irmandiño se generalizou o impago das rentas feudais, polo tanto, iso afectou sobre todo as rentas episcopais e arcebispais, ¿no? Pero tamén en parte aos cabidos, porque o bispo cedía parte de esas rentas e nese ambiente de non pagar e non prestar servicio aos señores, de vivir sin señores, como dixen
un artigo, pois tamén os propios cabidos tiñan dificultades para cobrar as rendas eclesiásticas e outras cousas. Pero eso lle pasa a todos os estamentos señoriais medianos e pequenos que participan na revolta, que claro, que eso non fan ningunha excepción con eles, nin no pago de rentas, nin no tocante ás fortalezas. A un capitán irmandín importante, pero pouco coñecido, Sueiro de Noguerol, de Portomarín, comendador de Portomarín, lle arrasan a súa fortaleza, e ao propio Pedro Osorio tamén lle derriban as fortalezas que tiñan na vía de Suarna e en Pobra de Durón. Non se andaban con bromas, por eso que hai, digamos, o factor decisivo popular está presente dende o principio e hasta o final. Outra cousa que participan outros grupos e outras clases na revolta coas súas ideas, pero hai ideas que non son discutibles, como é o derrubamento das fortalezas. Eso non hai nadie, nin o rei, nin ningún dos que por participar na Irmandade quere que se faga unha excepción con el, o consigue. Por lo tanto, se trata en determinadas cuestiones nunha revolta moi igualitaria, ¿no? As fortalezas que eran do arcebispo ou dos bispos se derrubaron igual que as outras. Bueno, na terra de Santiago pois se derrubaron todas, o que pasa que despois Fonseca chegou a un acordo cos antigos irmandiños para que non se reedificaran, pero se derrubaron todas. Donde sí hubo isto que tú dis de non atacar os bens eclesiásticos é que as catedrais, os edificios das catedrais, mosteiros e igrexas que estaban construídas como fortaleza, por exemplo, a igrexa de Portomarín, non as tocaron. Todo que eran igrexas encasteladas non as tocaron, simplemente porque a maior parte da igrexa estaba participando na revolta e tamén porque non se sentían amenazados. O sea, non hai acusacións de que nas catedrais, nos mosteiros ou nas igrexas parroquiais se cometeran abusos e malos usos e delitos. Por lo tanto, aí é un respeto. E logo interesoume moito tamén o tema de que pasa cando derruban unha fortaleza coa igrexa que hai dentro, non é unha capela. Pois eu creo que a respetan. O caso máis evidente, e ademais calquera pode ir ali e verificalo, é nas Torres do Oeste. Agora se lle chamamos as Torres de Catoira, onde quedou unha ermida ali románica, así, moi modesta, en pé, non? Sen embargo, agora que avanzaron bastante, hai unha asociación aí moi activa en defensa da Rochaforte, en Santiago de Compostela, sabemos de que a igrexa, porque era unha fortaleza moi importante, con varios muros, con varias torres, pois a igrexa que estaba dentro tamén foi derribada, pero teño para min que foi derribada porque formaba parte dunha das torres e non había maneira de derribar a torre sen que caíra ao mesmo tempo a igrexa. En general, hubo un respeto porque a igrexa como tal estaba da parte dos rebeldes, e os rebeldes o sentían así cando falaban da Santa Hermandade como decía Ruy Vázquez, como algo que truxo Deus ao mundo para castigar aos cabaleiros por todos os seus pecados, naturalmente contra a igrexa, pero tamén contra o resto da poboación. Bueno, entrando xa nas dúas últimas preguntas, tamén comentar que se algunha das persoas que está conectada ten algunha pregunta máis pode deixala, senón vamos a entrar xa nestas dúas últimas. Cales foron as causas que levaron á derrota destes levantamentos? Bueno, eu nego a maior, como os que me leen saben, non? Eu creo que a revolta irmandiña históricamente foi unha vitoria, non? Unha gran victoria que
non estamos moi acostumados, salvo, eu que sei, a Revolución Francesa ou a Revolución Rusa ou a Revolución Inglesa no século XVII, pero que cando falamos que da súa importancia na Europa do século XV, tamén hai que entender que esa afirmación se pode facer porque foi unha revolta victoriosa. Primeiro, porque non houbo represión, non? Como tú comentas. Non está documentada ni un solo caso. Sí. Pero eu difundo todo o que poido, unha declaración do Preto de Guerra Fonseca, onde conta un diálogo entre Pardo de Cela e o seu sogro, o conde de Lemos, e Pardo de Cela lle di ao conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorio, estaba casado coa súa filla, lle di: señor conde, lle pide ao señor conde que enchese os carballos cos seus vasalos, o sea, que os colgara dos carballos aos vasalos. E con moita retranca, o conde de Lemos lle di que non había de comer dos seus carballos. É dicir, eso ten certa ironía porque, claro, quen se alimenta do froito do carballo das landras, das velotas, pois son porcos, non? É dicir, a verdade que non lle respondeu finamente, pero claramente, é dicir, e o conde de Lemos di Vasco da Ponte que era a luz da nobreza galega do momento, era o máis poderoso probablemente e o máis intelixente, sin dúbida. Tamén esta resposta é moi intelixente, é dicir, se reprime, hasta onde chegan coa represión, porque foi unha revolta tan se di no Preto de Guerra Fonseca, tan irresistible, participou tantísima xente que non como lle pos límite a unha represión se a inicias unha represión, e ademais se non te consigues reconciliar cos vasalos, quen che vai pagar as rendas que necesitas para vivir como un conde ou para vivir como un mariscal ou como un nobre, como un gran señor, como se decía daquela. Segundo, decir que cando en 1469 termina a revolta, é porque veñen tres exércitos que conversen polo menos dous deles en Santiago, e se enfrenta Pedro Osorio con un exército pois da cidade de Santiago, imagínome, e o propio exército da zona de Mondoñedo, que traía consigo dun sitio para outro, porque era señor ali en Lourenza. Bueno, pois gañaron a batalla de Valmalice, cerca de Santiago, e logo conta a Ponte que se dividiron e cada un foi a súa xurisdicción para recuperar as súas terras e os seus vasalos. Sí, pero non poideron tomar as cidades, porque os irmandiños derrocaron todas as fortalezas, pero tiñan as cidades para poder defenderse. E as cidades ex-irmandiñas, pero seguían cos mesmos dirixentes e co mesmo espírito, non puderon tomar ningunha delas, tuveron que negociar. E iso, digamos, que convirte a derrota en victoria. Por exemplo, o arcebispo de Santiago non foi capaz de recuperar militarmente Santiago de Compostela, non? Incluso estuvo a punto de morrer por unha frecha, estaba en San Francisco ali refugiado, unha frecha daquelas, non había penicilina, non esqueceu, estuvo a punto de morrer. Entonces, non lle quedou máis remedio que reconciliarse coa cidade de Santiago e cos seus vasallos en general para poder seguir, pois eso, sendo o señor da terra de Santiago.
E o feito de non poder tomar pola forza a cidade contou moito e cambiou de actitud. Un dos capitáns irmandiños que conservaba o seu exército, polo menos o máis importante, Alonso de Lanzós, lle axudou ao arzobispo Fonseca na guerra contra o que serían o conde de Altamira, os Moscoso, non? O seña que dividiron esa unidade que hubo na contrarrevolta, pois a resistencia das cidades rompeu con esa unidade e a necesidade que tiñan de reconciliarse cos seus vasalos, claro, senón non podían restaurar o réximen señorial. Aínda así, nos anos 70, pois se produce unha reacción señorial ao seu efecto maior a reedificación de fortalezas por parte de algúns dos nobres máis recalcitrantes, concretamente o conde de Lemos. Outros nobres, topei hai pouco ese dato, lle informaban a él de como iba o tema da reedificación, que era moi laborioso, moi complicado, porque había unha oposición de fondo, e a fin, pero ainda así conseguiron reedificar as súas fortalezas. Pero en 1480 producese o que claramente é unha segunda volta da revolta irmandiña. Así o sentían as testemunhas do preto Tadela Fonseca, porque ven a Cuña Chinchilla enviado polos reis católicos a Galicia, pois sim, e volven a reunir os exércitos irmandiños para derrocar as fortalezas que foron reedificadas. Nunha das crónicas de os reis católicos se fala de 40 fortalezas voltas a derrubar, porque etcétera. Nese sentido, pois é un segundo éxito dos irmandiños a medio plazo. De momento tuveron que pasar unha década negra cos señores presionando para a reedificación das fortalezas, pero en 1480 viron a oportunidade de volver a formar os seus exércitos baixo o nome da Irmandade, outra Irmandade formada polos reis católicos, non controlada por eles mesmos, pero ainda así valeu para eso. A Cuña Chinchilla era xente moi radical, sobre todo Fernando da Cuña era un rapaz de 23 anos e moi radical e no sentido de oposición a ese tipo de nobreza violenta e feudal. E aí ven a victoria maior dos irmandiños, porque a que durou para sempre, porque a partir de 1480 non solamente se derrocaron as fortalezas reedificadas, sino que ademais se crearon institucións que eles pedían, como a Audiencia de Galicia, o gobernador de Galicia, a Xunta de Galicia, se queredes, con un contido ahora light, non? Comparado co que foron 2 anos irmandiños, pero moi importante, porque tuveron pois duración hasta a época continuaron hasta esa época contemporánea, non? O primer gobernador e capitán general de Galicia foi Fernando da Cuña, pero ese cargo durou nos séculos seguintes, igual a Audiencia de Galicia, igual a Xunta de Galicia, con funcións puramente consultiva, non ten nada que ver coa Xunta soberana do ano 1467. A través da Audiencia de Galicia e por outras vías se produce unha revisión á baixa de todas as rendas feudais e esa oligarquía feudal que foi derrotada polos irmandiños en 1467. En 1480 pois os reis católicos pois as levan para auxilio, van a auxilio dourado ou son decapitado ou decapitan, nese contexto decapitan a Mariscal Pardo de Cela, o cual foi unha gran injustiza. E, ademais, é algo que podendo facelo, porque o prenderon ao Mariscal Pardo de Cela durante a revolta irmandiña, podendo facelo, non o fixeron os irmandiños, nin executaron a ningún señor derrotado. Sin embargo, o Estado si o fixo con Mariscal Pardo de Cela, que comía todo o arcebispado de Mondoñedo
como xa sabemos. En fin, dunha maneira ou doutra, ese foi o fin do feudalismo medieval. Pasamos da Galicia, das fortalezas a Galicia dos pastos, e todos os grupos e clases sociais que participaron na revolta irmandiña gañaron. Os campesiños o primeiro, eso pouco coñecido. Os campesiños estaban, en fin, agobiados completamente polas rendas debidas, indebidas dos señores. Pagaban por vivir nesa xurisdicción. E tamén había foros. Entón, as rendas feudais en sí mesma foron desaparecendo, foron aliviándose, e o que quedaron como renta principal é o foro. E o foro que se inicia no século XIII por parte dos mosteiros, etc. Pero era un foro moi moderno. Tamén tenía unha cláusula de vasalaxe, pero non era o principal. O principal é que era bilateral, é dicir, o campesiño pagaba un canon e, por outro lado, se lle daban unhas terras, ás veces, pois, unha xunta de bois, a veces unha casa para vivir, e entón, ao quedar o foro como renta principal agraria na época moderna, pois eso significa, pois eso, o acceso á propiedade dos campesiños, porque ao desaparecer a renta xurisdiccional ou aliviarse a renta xurisdiccional, pois quedan os contratos de foro. E iso explica a orixe do minifundismo, que despois se veu como un gran problema na época contemporánea, porque dificultaba a formación industrial, de industria e todo eso. Pero, sin embargo, naquele momento foi un gran avance. Darlle a propiedade da terra, aínda que seña, nese caso, pagando un censo foral, etc., pois foi o obxectivo de pasados os anos da Revolución Francesa e tamén da Revolución Rusa. É dicir, que nese sentido un gran avance social. Os campesiños gañaron moito, gañaron a propiedade, o dereito á propiedade. As cidades todas dependían de señores laicos e eclesiásticos, e todas as revoltas armadas que eu teño estudiadas previas á revolta irmandiña son contra señores, señan bispos, señan señores laicos. Todo eso desaparece. As cidades, claro, quedan como súbditos da monarquía, pero súbditas da monarquía, pero libres. E os fidalgos probablemente señan os que máis gañan, porque a clase dominante durante a época moderna será a fidalguía intermediaria, ¿no? Desaparecidos os señores feudais. A Iglesia non digamos, porque a Iglesia inmediatamente os irmandiños xa devolven determinados bens ocupados por os señores a Iglesia. Algún mosteiro, porque hai algún documentación dun alcalde irmandiño. Pero eso se fai masivamente por parte do Estado despois. Recuperan os seus bens a Iglesia, que había tomado partido na súa maior parte polos irmandiños, e logo pois ceden as súas rentas para ser xestionadas pola fidalguía intermediaria na época moderna, é dicir, durante o antigo réxime. Por lo tanto, isto nos permite falar dunha vitoria histórica da revolta irmandiña. Eu, cando empecé coa tesis a traballar polo miúdo co preto de Tavera Fonseca, me sorprendía a topar ese sentimento de vitoria que tiñan 60 anos despois, que non cadraba con ese discurso que foi tirado do nobiliario de Vasco da Ponte, que era moi anti-irmandiño, non? De que fora unha grande desfeita. Entón, non cadraba para nada. E os protagonistas e os sucesores dos protagonistas e os descendentes se sentían victoriosos. E logo, continuando coa investigación, estou en condicións de afirmar que tiñan razón. Os irmandiños gañaron a revolta, aínda que tuveron
tiveron que pasar momentos de malos tragos posteriormente. Os cambios de estrutura económica, social e política que se deron, pois naturalmente lle levaban a presumir de un levantamento que en definitiva transformara Galicia, ou dito de outra maneira, simplemente nos fixeran entrar na modernidade. Pois, a verdade que é un tema moi interesante e aporta as ideas que nos dan outro punto de vista, non? Sobre todo eso, como empezaba eu a pregunta de por que perderon os irmandiños, ti das a volta e demostras que non foi así, e a verdade que é un tema moi interesante. Eu con esa pregunta non teño máis, porque tiña unha que xa respondes precisamente, non? De que isto serviu para que Galicia entrara na idade moderna. Bueno, co que acabas de comentar queda respostado, e nada, pola miña parte, nada máis. Levamos 1h20, polo tanto, eu creo que podemos rematar aquí, e nada, agradecerte a túa disponibilidade para falar disto, porque eu creo que é un tema moi interesante, que ademais podemos sacar dos circuitos moitas veces máis académicos para transmitir por estas ferramentas, non? E que vamos a ter xa, como digo, nos próximos días subido en YouTube, en iVoox, e tamén vamos a contar cun artigo teu para esta página web. E nada, agradecerte pois a túa disponibilidade dende o primeiro momento. Pois eu agradecerche a ti, a Porsa, e a Orgullo Galego e aproveitar para felicitarvos por ese traballo magnífico de difusión que facedes en Orgullo Galego. Ata a próxima. Ata a próxima, seguimos falando. Un saúdo.